Todos, chegou o frío e eu teño unha caterreira tremenda, pero ainda así vou facer o punto de hoxe. Estou na Escola Municipal de Danza de Vigo. Levan 40 anos ensinando os rapaces os segredos do baile tradicional. E en este marco vou facer o punto de hoxe, que é un punto de muiñeira, nivel sinxelo de todo, nivel 1, que é bonito porque é un punto que faise nas montañas do Caurel, tamén nas montañas, tamén nos Ancares tamén se baila, e é un punto doado de facer, pero é xeitoso porque bailase de lado da parella, o pé de dentro, o pé de cerca da parella. E é así, adiante, atrás, adiante, e ora é, recollo o pé que fai adiante, o estiro, e 1, 2, 3, adiante, atrás, adiante, recollo, estiro, e 1, 2, 3. O bonito, agora tamén ven en que a xente maior, para facilitar ese recollo, estiro, o que fan é dar un pasiño cara ao que están bailando. Entón fan adiante, atrás, adiante, recollo, estiro, e 1, 2, 3, adiante, atrás, adiante, recollo, estiro, e esa, adiante, atrás, adiante, recollo, estiro. Vale, bailade que se cura o catarro.